Pasear polo campo neste tempo ten o perigo de volver a casa con algún carracho. A proliferación destes parasitos ten sorprendidos a cazadores e veterinarios, que observan que dende hai uns anos van en aumento polas condicións climáticas. Cans e gatos son os principais damnificados. Non fai falta que vayan ao monte. Con andar en zonas de herba alta é fácil que acaben collendo carrachos. Omar, secretario do Couto de Caza do Pereiro de Aguiar, compróbao cada vez que sae cos seus cans. Temporadas de primavera en adiante, cando empeza a secar o monte, a secar o que son o verde, é onde eles proliferan. E de feito xa non só o que son os animales, senón as persoas, ou acompañalos, ou chegar a casa, tamén a revisionciña de baixo arriba. Coas chuvias reduces o risco, pero en canto sae o sol e se suavizan as temperaturas, os carrachos proliferan. Os últimos anos xa, pero este ano especialmente, eu creo que é unha percepción tanto dos tutores como tamén nosa. Supoño que o haber chovido tanto, que haxa moita herba, pois o cambio climático tamén vai afectando. Antes víamolas máis nas épocas de máis calor e agora boa parte do ano pois vemos carrachos e problemas relacionados con eles. Sí. Para combatelos, a prevención é o máis importante. No mercado hai variedade de produtos, desde os colares antiparásitos a pipetas ou mesmo lambetadas medicinais. Se está protegido, o normal é que en unhas horas está protegido por un bo antiparasitario, pois ela mesma acabe secando e se desenganche. Pero senón, pois coller unhas pinzas moi finiñas e tratar de sacala o máis rentes posible á pel con moita delicadeza, moi suavemente, para que non quede metida a cabeza dentro da pel. Tamén é recomendable revisar a fondo os animais despois de andar no campo. Orellas, a parte de abaixo da boca, entre as patas, barriga, zonas traseiras, é onde máis se suele enganchar. O risco principal é que os carrachos poden transmitir enfermidades moi graves para os animais e para as persoas, como a enfermidade de Lyme ou a babesia, un parasito cunha elevada incidencia en Ourense.